Esta é a nova furgoneta do Arousa. O equipo Vilagarcía acaba de facerse con ela grazas ao programa de Pován da Deputación de Pontevedra. A entidade foi unha das 33 beneficiarias da primeira convocatoria. Un vehículo que lle vai a reportar un aforro importante, pero sobre todo unha utilidade, a efectos de transportes de xogadores, incluso de material. E o resultado inmellorable. Estamos na estrea desta furgoneta, tivemos un encontro con xogadores que a utilizan, donde, lóxicamente, pois, os beneficios son destacables. O club salienta que necesitaban un vehículo como este, en especial pensando no benestar dos xogadores. Vaise dedicar a que, de alguna maneira, pois, os xogadores estean moitísimo máis cómodos, sobre todo os que veñen de fora de Villagarcía, que entre pitos e flautas, pois, aforran eles pois o seu coche, parte de gastos, non? E o club pois beneficiano pois tamén moi importante económicamente, non? O presidente provincial aproveitou para anunciar a inminente aprobación da segunda convocatoria do programa de Pován, agora cun orzamento que acada €1 millón, un 67% máis que na primeira edición. Isto é outra mostra do compromiso, da sensibilidade que temos co deporte a nivel de provincia, unha provincia do deporte que, se é tal, é por xuntas directivas como a do Arousa, que preside Manuel Avalo. A convocatoria reserva €550.000 para clubes de todas as disciplinas, €350.000 para equipos de especialidades náuticas e €100.000 para entidades de deporte adaptado. Van poder recibir ata €25.000 para vehículos novos, €15.000 para vehículos usados e €5.000 para remorques ou ben para adquirir ou adaptar vehículos para persoas con mobilidade reducida. O prazo da convocatoria será dun mes dende a súa publicación no Boletín Oficial da provincia.